Bueno, pues pienso que ya estamos todos, así que vamos a comenzar esta gala de entrega dos primeros premios provinciais da Xuventude. No puedo empezar de otra manera que dándovos las gracias a todos vos por estar aquí hoxe, por entregar parte do voso tempo e da vos atención a unha iniciativa como esta que ten tanta importancia. Vou vos explicar por que ten tanta importancia, por que non é un premio institucional máis, por que este é un premio institucional distinto. En primer lugar, evidentemente, quero saudar pois a presidenta da Deputación que está aquí, os deputados provinciais que van a facer entrega dos premios e, por suposto, a todos os membros do xurado nas distintas categorías. Estou aquí nun escenario baleiro que parece que está en obras e, sen embargo, esa parte, a parte onde estades vos, está absolutamente chea, o cal está moi ben porque indica que estes premios despertaron moitísimo interese e máis que van a despertar en vindeiras edicións. Pero isto vai a cambiar. Isto vai a cambiar ao longo desta cerimonia de entrega de premios por un sencillo motivo, porque este escenario vai seguir enchendo a medida que os premiados teñan que subir a recoller os seus premios. E vai seguir enchendo por un sencillo motivo. A provincia de Pontevedra, como toda Galicia, ten unha enorme canteira de talento. Un talento que agora mesmo ten a oportunidade de saltar. Pero de saltar non só aquí, na propia provincia. De saltar a todo o mundo. E eu sei ben do que estou falando. Eu son de Pontevedra, aínda que a miña familia é de Cotobada, aquí ao lado, e, sen embargo, o meu traballo, e un dos motivos por los que hoxe estou presentando esta gala, agora mesmo chega a 30 países de todo o mundo. E non me movín da provincia de Pontevedra. Son a viva demostración de que esa canteira de talento que está aquí presente hoxe, porque moitos dos premiados que están aquí pertencen a esa canteira de talento, pode chegar a todo o mundo. E vai a chegar a todo o mundo. Hoxe, por fin, se recoñece, de alguna maneira, esa canteira. Hoxe, por fin, se recoñece ese pool. Este premio é a primeira vez que hai un nivel institucional que se anima os emprendedores en moitos sectores. Xa veredes como hai moitos eidos e moitas categorías que están incluídas nestes premios. E, por fin, hai un recoñecemento institucional. Imos empezar, pero antes de empezar, quero dicirvos un par de cousas máis. A primeira, tanto os que hoxe se xa despremiados como os que non, é que este é o principio dun longo camiño. Cada un na vosa categoría é o principio dun longo camiño que vos vai a levar moi lonxe. Tendes dúas cousas que son importantísimas. Tendes todo o tempo do mundo, por diante, sodes extraordinariamente xóvenes, eu síntome maior neste momento, e ademais tendes un talento extraordinario. Decíamos que este escenario que estaba leiro vais ir enchendo pouco a pouco. Eu quería empezar invitando a Nana e a Lidia Cao a que se suban aquí comigo e terminen, e van a ir facendo a medida desta gala, que terminen estes grafitis que pouco a pouco... Gracias, gracias, chicas. Pois pouco a pouco estes grafitis irán cobrando forma, irán cobrando contido. Servirán como decorado para todo o que está por vir. E sen máis, imos empezar coa primeira categoría de entrega de premios desta noite, que é a categoría de iniciativa social. Teño que decir que para min, cando vin por primeira vez as distintas categorías dos premios que existían nesta gala, sentime gratamente sorprendido porque existe unha categoría de iniciativa social, porque é moi, moi importante, porque atinxe a valores tan relevantes na mocidade como a solidaridade, o compromiso e a participación. E imos empezar co segundo premio. E xa empezamos, xa nos metemos en fariña. O segundo premio na categoría de iniciativa social é para o Clube de Ocio para persoas con discapacidade, Centro Xuvenil Abertal. O Centro Xuvenil Abertal é un espazo de encontro e convivencia entre mozos e mozas que promove a súa formación persoal. O obxectivo do proxecto é favorecer dende educación non formal
o desenvolvemento integral dos mozos e mozas con necesidades educativas especiais de 14 a 40 anos, autónomos con apoios intermitentes. As tres liñas de acción fundamentais son actividades educativas e de tempo libre, o respiro familiar, a prevención, así como a detección de hábitos ou conductas de risco que dificulten a inclusión das persoas beneficiarias. Recollen o premio Segundo Cousido, Laura Orge e Manuel Barreiro. Un aplauso para eles. Entrega o premio Digna Rivas, deputada provincial. Enhorabuena. Gracias, muchas gracias. ¿Decís algo por aquí? ¿Quién va a hablar? Sí. Bueno, moitísimas gracias a Deputación de Pontevedra por apoyar este proxecto. Vale, moitas gracias ás familias que nos apoyan tamén e que confían en nós para que estemos cos seus fillos, os mozos e mozas. E tamén moitísimas gracias a todos os voluntarios que fan posible este proxecto. Gracias. Sentaros por aquí, por favor. No, no, quédate, quédate. Te vas a entregar el siguiente. Sí, ¿eh? Sentaros, sentaros. Idevos sentando, por favor, porque procurar non mancharvos coa pintura, porque isto como estar sentado en medio dunha obra. Estamos en desenrolo constante. Digna, non te vayas, porque tens que entregar aínda o primeiro premio. Seguimos na categoría de iniciativa social e imos co primeiro premio. Este primeiro premio é para o Mes Cultural de Axuda ao Pobo Saharaui. O autor é Pablo Romero Chorén, ven de Lalín. Este proxecto solidario compónse de diferentes actividades coa fin de visibilizar a situación da poboación saharaui e sensibilizar a poboación galega do conflito do Sáhara Occidental. O proxecto, que comezou no ano 2013 no Concello de Silleda e que este ano celebrou xa a súa quinta edición, nada menos, dase a coñecer o patrimonio cultural galego, promove valores sociais na comunidade sobre persoas refugiadas e acada financiamento para a ONG de Solidaridade Galega co Pobo Saharaui. Valorouse por parte do xurado a concreción e descripción do proxecto, así como o impacto social e a súa proxección. Recollo o premio Pablo Romero. Un forte aplauso. Enhorabuena. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Quero agradecer a Deputación de Pontevedra que puxera en marcha os premios á xuventude. Para min, o traballo, este proxecto de iniciativa social para acercar a situación na que vive o povo saharaui, que todo o povo galego coñeza esa situación dos refugiados, e concretamente uns refugiados que levan máis de 40 anos vivindo en campamentos refugiados. Un dos campamentos máis antigos do mundo, que seguiremos transmitindo a necesidade de seguir loitando para que vivan libremente. Moitas gracias a todos. Moi ben, pois xa temos aquí os dous primeiros proxectos premiados da noite. E sen pararnos máis, imos coa seguinte categoría, que é a categoría de iniciativa empresarial. Evidentemente non fai falla que destaque a importancia dun proxecto de iniciativas destas características. O segundo premio na categoría iniciativa empresarial é para La Boda de Nerea, de Guillermo Juncal Peñas. É unha iniciativa empresarial de publicidade e difusión de empresas do sector nupcial e organizadora de eventos. É unha revista online especializada na que se poden encontrar espacios de publicidade dos distintos clientes, ademais de entrevistas e reportaxes fotográficas. Na actualidade, colabora coa Feira Vigo Bodas, ademais, que isto é importante, de participar en proxectos solidarios, como, por exemplo, a primeira cea benéfica a favor da Asociación de Pontevedra contra o Parkinson. Valorouse por parte do xurado non só a xuventude do emprendedor, ten 21 anos, nada máis, senón tamén a súa implicación social en Pontevedra a través da axuda á diversidade e do deporte. Recolle Guillermo Juncal Peñas. Un forte aplauso, por favor.
entrega o premio Javier Dios, diputado provincial. Enhorabuena. Bueno, muchas gracias a la Diputación de Pontevedra por este premio. La verdad es que no lo esperábamos, ni mucho menos. Y nada, es un placer poder estar aquí hoy con vosotros. Y la verdad es que muchas gracias, Presidente, por esos premios para apoyarle al emprendimiento. Muchas gracias. Quédate por aquí, por favor. Pois imos xa que logo co primeiro premio na categoría de iniciativa empresarial. Este primeiro premio é para Xiro Atlántico de NIM, de Xulián Chapela García. É unha iniciativa empresarial novedosa de venta por maior detalle de prendas de denim ecolóxicas de confección e acabado en Galicia. Neste tempo de globalización é importante que haxa empresas con raigame e con iniciativa local e ademais nun sector tan complicado. A filosofía da empresa busca pensar de xeito colectivo reinventando a forma de facer as cousas, movendo ao local e o emprego de métodos máis frescos, transparentes e sostibles. Igualmente, trata de tomar contacto e apoiar proxectos con compromiso social. Valorouse por parte do xurado a innovación, o cuidado do medio ambiente e que todo o proceso se faga no eido local e que favorece a economía da zona. Recolle o premio en representación de Xiro Atlántico, Iria García. Un forte aplauso. Antes de nada, agradecer a Deputación de Pontevedra recibir este premio. Este premio supón un recoñecemento a un traballo que levamos feito durante xa hai 2 anos para consolidar o noso proxecto, así que moitas gracias. Que te pode decir? Como van os grafitis? Avanzamos ou non avanzamos? Parece que sí. Están concentradas. O cal nos leva xa, e para ir rapidiño ademais, a seguinte categoría, que é outra categoría que persoalmente eu entendo que ten un enorme valor social, que é a categoría de educación en valores. Unha categoría que moitas veces non é recoñecida, unha categoría para que non existen excesivos premios e recoñecementos públicos, e que de agradecer que por unha vez este incluída nunha iniciativa destas características. O segundo premio na categoría de Educación en Valores é para o proxecto Unha Historia con Historia. Os autores é o Colexio Plurilingüe Sagrada Familia de Vila García da Arousa. Os autores son rapaces de entre 16 e 19 anos. Cuidado con isto. E trátase dun proxecto que traballa de xeito transversal a importancia de valorar a diversidade e o carácter único e especial de cada persoa, a inclusión do alumnado con TEA dentro da aula, fomentando en todo momento a creatividade de todos os rapaces e rapazas da aula con enriquecemento persoal e intelectual das aportacións realizadas. O resultado final deste proxecto materializouse en forma dunha historia universal ilustrada en formato cómic, realizada polo conxunto das persoas participantes que podería empregarse como material educativo de apoio na aula. Recollen o premio Mario Sixto e Rubén Rivas. Un forte aplauso para eles. Entrega o premio Digna, por favor. Evidentemente, un dos dous non é Mario ou Rubén. María. María, ven, estas cousas pasan, a culpa miña. María, perdón, e Rubén, o vosso premio. Moitas gracias á Deputación pola organización destes premios, a Presidenta aquí presente. Evidentemente non éramos nosos que debíamos estar aquí recollendo este premio porque hai tempo que pase a idade a que está convocada, non? Pero os protagonistas do premio, como dixo o presentador, eran alumnos de cuarto da ESO, que agora están no instituto, que os chamamos e están de exámenes, entonces
excusaron a súa presencia, nos excusámola aquí. O noso é un centro que, sin ser un centro de educación especial, ten neste momento 18 alumnos con trastornos do espectro autista. E este proxecto que presentamos é un proxecto que implicou a todo o alumnado de secundaria. Un recoñecemento para os alumnos que o coordinaron, para nós é un recoñecemento para o traballo feito por todos os alumnos de secundaria, pero para nós vivimos especialmente como un recoñecemento a todos os nosos compañeiros profesores que traballan con 18 alumnos sin axudas institucionais nun centro concertado con 18 alumnos con trastornos do espectro autista. Moitas gracias por este recoñecemento. Espera, no. Non escapes que inda temos que entregar o primeiro premio nesta categoría, na categoría de Educación en Valores. E o primeiro premio é para o proxecto Promovendo Educación en Valores para a Mocidade de Silleda. Os autores é o Instituto de Ensino Secundario Pintor Colmeiro de Silleda e trátase dun traballo con proxectos diferenciados pero complementarios e con obxectivos de gran alcance. O proxecto esténdese máis alá do marco educativo do centro escolar, implicándose nos conflitos que xurden na comunidade. Nalgúna das actuacións do proxecto participaron outros centros educativos de outros concellos e incluso interaccionarán con persoas de outros países. Entre os seus resultados máis destacables hai que apuntar que o propio alumnado é o que interpretou e difundiu os valores máis alá da comunidade educativa, ben mediante cancións, teatro, radio ou televisión. Recollen o premio Xesús Fernández, Aroa Lázara, Laira Rodríguez, Barca Pérez e Laura Villanueve. Un forte aplauso. Principalmente a Deputación de Pontevedra por traer este tipo de iniciativas que teñen en conta aos xóvenes nada, que nos motivan a facer moitas cousas novas que ademais fannos reflexionar sobre cousas tan importantes como as que reflexionamos estes anos. Moitas gracias. Algún se vai ter que sentar no chan a este ritmo. E menos, non vos preocupedes que, se vos parece que isto está apretado, máis apretado vai a estar ao final da cerimonia. O sea, que non vos asustedes e empezades a ver xente polo chan. Imos coa seguinte categoría, imos avanzando rápido, non queda demasiado, ainda queda un poquinho, pero non queda demasiado. A seguinte categoría é de algo tan actual que ten tanto recoñecemento como os blogs, os famosos blogs de internet. Pensaredes que o que se pode premiar nunha cousa tan diversa, tan etérea, como pode ser os blogs. Bueno, pois o xurado desta primeira edición dos premios de iniciativa da Diputación de Pontevedra o tivo moi claro, e por eso temos tres premiados. O terceiro premio é para a Ernóbriga. O seu autor é Miguel García. A súa creación, datada en xaneiro de 2016, ten como obxectivo difundir e dar a coñecer o valor histórico, cultural e etnográfico do Concello de Bueu dun xeito ameno e atractivo, tratando de implicar ao público digital no coñecemento e defensa do patrimonio propio. A día de hoxe, conta con numerosas publicacións e seccións. No ranking de Alianza de Medición de Influencia dos Medios Digitais Nativos, posicionase como número 3 dos que empregan galego como idioma e como número 32 de toda Galicia. Valorouse por parte do xurado o aproveitamento e capacidade da explotación temática do autor sobre unha plataforma básica. Recolle o premio o seu autor, Miguel García. Un forte aplauso, por favor. Entrega o premio Xosé Leal. Tiña pensado nin gañar, nin moito menos dicir nada, así que non sei que vou a dicir. Agradecer á Deputación a celebración destes premios, porque, ainda que nos premiades a uns poucos, ao final todos somos uns premiados por estar aquí. Este premio que pode significar é a importancia de transmitir desde o local, desde un pobo como pode ser o Bueu,
que se pode transmutar o patrimonio, a súa historia, hasta o mundo, hacia o mundo digital. O sea que podemos tomar todo ese exemplo disto. Gracias. Me asento por aí. Na fila de atrás ou de adiante. Ben, mentres o noso escenario se vai enchendo, vai tomando forma, seguimos avanzando e imos xa o segundo premio na categoría de blogs. E agora que estou vendo, pois permitídeme que eu a nivel persoal sorría un pouquiño, porque este é un premio que vai a miña terra, a Cotobade. A obra chamase Guíate Galicia, o seu autor é Ángel Santomé, e a súa creación, datada en febreiro de 2016, ten como obxectivo a difusión cultural e patrimonial de Galicia, así como a promoción e difusión dos servicios profesionais como guía turístico ofertados. A día de hoxe conta con numerosas publicacións. Dentro da amplitude do seu contido, atópase de xeito principal publicacións de promoción de recursos históricos patrimoniais ou naturais e entradas descriptivas de visitas a cidades e vilas medievais. Valorouse a profesionalidade dos seus contidos. Recolle o premio Ángel Santomé. Un forte aplauso, por favor. Moitas gracias a todos, a verdade que é un placer poder recibir este tipo de premios. Dende logo agradecer pues, a Deputación que bueno, teñan a ben de facer ese tipo de actividades sociais para animarnos os máis xóvenes. E dende logo pues, é unha pequena plataforma para promocionar a miña actividade profesional e sobre todo transmitir o mundo que en Galicia, en particular aquí nas Rías Baixas e no total da provincia, pues, temos grandes valores históricos, arqueolóxicos, naturais que os temos que potenciar, que os temos que valorar se cabe máis e, dende logo, que temos unha terra, un país con moito encanto. Gracias. Ahí. Que non te vayas. Pois imos xa co primeiro premio na categoría de blogs. Este primeiro premio vai para a obra, o proxecto, o blog Objetivo Tutti Frutti. A súa autora é Mónica Lemos e a súa creación, datada en agosto de 2014, ten como obxectivo transmitir e compartir coñecementos, aprendizaxes adquiridos, reflexións, ideas, recursos TIC e experiencias. A día de hoxe conta con máis de 168 publicacións. Está rexistrada na comunidade de blogueiros da familia e educación Madre Esfera, situándose no posto 200 dos 3.900 inscritos. Ademais, tamén forma parte da comunidade de blogueiros galegos Blogal. Valorouse, por parte do xurado, o xeito de traballo e organización dos seus contidos. Recolle o premio a súa autora, Mónica Lemos. Un forte aplauso. Hola. Non me esperaba para nada isto. Non me gusta nada hablar en público. Así que nada, muchas gracias por apoyar a los jóvenes en este tipo de iniciativas. Y que bueno, hay mucho trabajo detrás, no hay ninguna ganancia. Es motivación y es lo que a uno le apasiona. Y nada, muchas gracias. ¿Te quedas ahí, allí? Donde tú prefieras. Ya te puedes ir. Pois moi ben, pois chegando o Ecuador a media parte desta entrega de premios, temos a sorte de contar cun artista cunha voz excepcional. Podo dicir que a escoitei durante os ensaios e quedei absolutamente sorprendido. Deixo vos con Randy Nue, o seu tema é Cabeza por Cabeza. Bueno, nada máis, un forte aplauso e aquí vos la deixo. Hola, moitas gracias. En primer lugar, agradecer que me hayáis traído hoy aquí esta primera edición de Premios a Juventude. Felicitaros a los premiados y a todos los que hayan participado y esperar que esta edición se haga más veces, agradecer a la Diputación, a Cohesión Social y bueno, deciros que espero que disfrutéis estos temas como lo hemos disfrutado vosotros y llevándolos por todas las ciudades de Galicia. Daso. Muy agradecida de estar hoy aquí. Espero que disfrutéis tanto como yo. Gracias.
Gracias.
Sí. Moitísimas gracias, Rendi Nube, moitísimas gracias. Estou absolutamente, antes vos decía que ten unha voz increíble, creo que xa quedou máis que demostrado, que é certo que decía, ten bastante mellor voz que a min, que moitos de vos seguramente. Foi un auténtico placer escoitarte e que compartises ese momento con nos. Seguimos, xa pasamos o Ecuador desta entrega de premios, quedan un puñado apenas por entregar, pero quedan algúns realmente interesantes. Imos agora coa seguinte categoría, que é a categoría de fotografía orixinal. Unha categoría que non fai falta que explique cal é o seu contido. Son tres premios, realmente a fotografía, máis que calqueira valoración que poda facer un xurado, fala moitas veces por sí mesma. Así que, a medida que vai anunciando os premiados, irán aparecendo aquí detrás, iré desvendo os distintos galardonados. O terceiro premio é para a obra titulado El descanso de la guerrera, de Diego Ricón Herbello, de Vigo, que non pode asistir hoxe a esta entrega de premios. O segundo premio, pensei que iban a aparecer aquí, parece que non. O segundo premio é para a obra Espera, de Sarai Costas Deza, de Sanxenxo, tampouco pode asistir hoxe aquí a esta entrega de premios. E o primeiro premio, que sí que pode asistir o seu autor, é a obra Señoras Bien, Señoras Fetén, de Andrea Mariño, que penso que merece un forte aplauso. Entrega o premio Xosé Leal. Bueno. Moitas gracias a todos. Que non son de falar moito, así que... Así da gusto. Así vai rapidiño, acabamos pronto. Bueno, pois nada, parece ser que o que vai falar máis hoxe aquí son eu, o que tal, bueno, en fin. Entramos na seguinte categoría. A seguinte categoría é traballo musical. Evidentemente, esta é unha categoría na que fai un intre antes de empezar esta gala. Estiven falando con parte dos membros do xurado e me dixeron que o acordo do terceiro, do segundo, do primeiro premio foi prácticamente unánime. O cal di moito de que os tres finalistas, que foron os mellores das moitas obras presentadas, nunha reñidísima competición, ostentaban a calidade suficiente como para ser merecedores destes premios, desta primeira edición dos Premios Provinciais da Xuventude. A primeira obra, o terceiro premio na categoría de traballo musical é Aínda que sexa un sono, do Instituto de Ensino Secundario As Barxas, e valorouse por parte do xurado a relación contido do texto, melodía e contido duración, a estabilidade formal da obra no seu conxunto, a presencia dun retrouso de fácil recepción moi comunicativo, o traballo textural, a súa fácil escoita dentro do estilo pop xuvenil. Recolle o premio Xeso Durán e un grupo de alumnos do IES que participaron neste proxecto. Un forte aplauso. Entrega o premio Javier Dios. Bueno, hola. Moitas gracias a todos, especialmente a Deputación, a todos os compañeros que estea contra mí.
No necesitamos un permiso especial para hacernos mes más y dejarnos llevar. Dimos intentarlo, dimos encontrarnos. Sé que esto no lo correcto, no puedo ocultar los meus sentimientos. Para falar a favor do ensino, da presenza do ensino das ensinanzas artísticas en toda a etapa da educación, que esa presenza sea continuada e incluso incrementada, porque, entre outras cousas, en moi poucas materias o alumnado ten oportunidade de facer dúas cousas que son moi importantes no seu desenvolvemento personal. Unha, levar adiante proxectos de traballo colaborativo en grupo, e segundo, adquirir o hábito da creatividade como un elemento transversal para toda a súa vida. Moitas grazas a todos. Tenéis sitio allí, ahí atrás. Mirade se son competitivos todos os nosos premiados, que ninguén se quere sentar na segunda fila, todos se sentan na primeira. Imos co segundo premio na categoría de traballo musical. Este premio é para a obra Inmemorial, o autor é Utopian Visions of Heart, e valorouse a coherencia coa estética definida, o traballo melódico da guitarra, o tratamento textural que consegue marcar as seccións e crear interese e expectación ata o fin da obra. Recolle o premio un dos integrantes do grupo, Jairo da Ponte. Unha forte aplauso. Te escapaste. Dar as gracias á Deputación por organizar estes premios e darlle visibilidade ao traballo dos xoves. Bueno, gracias tamén ao xurado, porque igual que estou aquí, coa calidade musical que temos en Pontevedra e en toda Galicia, perfectamente podría ser outro premiado. Moitas gracias. Te vas a ter que sentar detrás. En Ámsterdam. Imos co primeiro premio da categoría de traballo musical. Non te escapes esta vez, quédate aquí conmigo. Este primeiro premio é para a obra Dawn of Inspiration. O autor é Álvaro Manuel Beiró. O xurado valorou a coherencia co estilo definido, que é o rock progresivo, a ordenación formal dos elementos e seccións da obra, a combinación de elementos temáticos principais e secundarios e o uso musical de recursos para recalcar diferentes momentos, ademais da boa relación, contido duración e o mantemento do principio e fin da sonoridade e da expectación. Recollo o premio o autor Álvaro Manuel Beiró. Un forte aplauso. Bueno, seguimos. Antes de seguir, imos a facer unha cousa. Non sei se vos lembrades que fai un momento entregamos o terceiro premio na categoría de traballo musical. Subiu Seso Durán e un par de rapazas do IES As Barxas que se chamaban Antía
e Julieta. E quero pedirvos, por favor, que, xa que estades aquí, e se non vos importa, porque tamén vos escoitei nos ensaios e tendes unha voz fantástica, se podes compartir con todos nós esa peza pola que gañaste o vosso premio. Por favor, un aplauso para elas e moitas gracias. Es empresa, ¿eh? Es broma. A ver. Bueno, pues nada, mientras se arreglan, vamos a ver qué podemos sacar de aquí. ¿Qué nos contades? ¿Qué? ¿Está? ¿Quedó buena tarde? Sí, ¿verdad, no? A ver, seguro que cuando salgamos hace un poco de frío, pero... ¿Cómo va eso? Ah, temos para rato. Antes, lembrades que antes vos decía que íbamos ben de tempo. Bueno, pues parece ser que ese tempo que aforramos ímolo a perder agora un ratinho. Pero bueno, ímolo a rechar. Eu ben, aquí pasando rato, non me ves? Falando polos codos, como sempre. E vos que me podes contar, costou vos moito facer esta peza? Pois bueno, mira, en realidad esta peza estaba pensada para un chico e unha chica. E que creo que me contes eso, porque fai un momento falaronme desta historia. Sí. Contádeme exactamente de que vai esta canción. Que os de cuarto da ESO, do ano anterior, nos íbamos no primeiro de bachiller. Pero claro, teñan feita a canción para un chico. Pero eu cheguei ali... Ata aí, ben. Espera, ¿cómo vai esto? Hola. Sigue. Entonces, a canto tío moi ben. Entonces, dixemos, vale. ¿Sí? Moi ben. Xa está solucionado. Veña. Sí. É a primeira vez, sabedes que unha das funcións do presentador é despedir a xente que fala moito. É a primeira vez que un invitado despide o presentador. Con todos vos, Antía e Julieta.
¿Puedo volver? ¿Sí? Xa que me deu permiso para voltar por aquí, pois seguimos. Estamos entrando xa na recta final da entrega. Queda unha categoría, nada máis que unha categoría que, como entenderedes, para min é moi cercana. É unha categoría na que me sinto moi cómodo, porque é a categoría de traballo literario. Traballo literario breve. Neste caso, eu que me dedico principalmente, aínda que me vexades hoxe aquí falando e presentando isto para todos vós, ao meu traballo principal, evidentemente, de escritor. Por iso, entregar estes premios supón para min un placer especial, porque demostra que hai unha enorme canteira de talento, como en todas as categorías, pero en esta, unha canteira que ten moita dedicación, porque a coñezo de cerca. Imos facer unha cousa, antes de anunciar o gañador, vou a ler un pequeno fragmento de cada unha das tres obras galardonadas, e así durante un momento o gañador terá ese momento de intimidade de saber que él é o premiado, vos disfrutaredes da súa obra e todo será moito máis divertido. Vamos co terceiro premio na categoría de traballo literario breve. Un pequeno fragmento desta obra premiada. Di así: entraba pola fiestra a escuridade. O home subira as persianas de xeito inconsciente, co debezo de que a profundidade daquela negrura devorase o seu malestar, o seu desgarro, o seu cabreo co mundo e co universo enteiro. Estaba en calzóns, coa camisa teigada de manchas e os ollos hinchados e avermellados. O corpo seguía de xeito automático as indicacións que lle daba unha mente esnaquizada pola dor. Tras deambular por todos os cuartos da casa sen razón, Mario sentou unha alfombra da sala de estar e premeu o botón que acendía o televisor. A pantalla seguía a reproducir en bucle os vídeos almacenados no USB, que pinchado detrás do aparello emitía unha luceciña azul. Deixou caer o corpo e a súa ollada puido mergullarse de novo naquela voz. Este fragmento é dunha obra titulada Os amantes tráxicos. A súa autora, de 25 anos, é Tamara Andrés, e o xurado valorou o enfoque do relato e o desenvolvemento áxil da historia, con dominio dos diálogos e unha conclusión sorprendente. Non pode asistir á súa autora hoxe. Polo tanto, nos vamos ao segundo premio. O segundo premio de traballo literario breve, que di así: señor Manuel, vostede deixaríame o cabalo para ir alá? Don Alxira, ben sabe que eu faría calqueira cousa por vostede, pero méteme nun compromiso. Xa sabe que o Antonio... Que lle vou a contar vostede do Antonio? Din media volta e notei como o señor Manuel quedaba ollando para min. Sei que él non tiña culpa e que unha semana antes tería ese cabalo a miña total disposición. Unha semana, 7 días, 7 tristes días nos que a miña vida mudara por completo. Que mal fixéramos nós. Este fragmento é da obra Biquei a Area. A súa autora é María Argibai. Está aquí hoxe con nós para recoller o seu premio. María Argibai, entrega o premio Carmela Silva, presidenta da Diputación. Quería agradecer á Diputación ter convocado estes premios para, bueno, promocionar o traballo da xente nova. Bueno, quería dedicarlo a miña familia por apoiarme na escritura, e despois, bueno, tamén con moito cariño para unha persoa que me animou moito a escribir e que fixo posible este e máis outros relatos no último ano. Moitas gracias. Chegamos ao último premio da noite, xa, que é o primeiro premio na categoría de traballo literario breve. Vou a ler
ese pequeno fragmento. E supoño que mentras o fago, o autor ou a autora será consciente de que é o ganador desta primeira edición. E despois das noites cargadas de euforia, sen horas de sono, con horas de sono desafiabas as rúas en Costa da Vila, deixando suave que te vertesen ao mar, as mans dadas compuñan figuras e as luces dos faros visaban o fondo horizonte indistinto, sostido negror das augas que forxan a forza do envite. O teu naufraxio seco de peno peirao escintilaba o ritmo das estrelas bellas e soñando pedía cravando o ollar clamando sen ruido que se repetise. Repetíse o todo máis unha vez máis e cada vez sen excepción permitida ante a platea baleira deste ritual xurabas que nin que fosa insistencia vera de ouvir ten que se decatar a fin do mundo ou quen queira que estea alén. A obra de poesía, como vos daríades conta, titúlase Facer as preces, o seu autor ten 27 anos, chámase Pablo Fernández Lourido, está aquí para recoller o seu premio. Un forte aplauso. Quédate. Antes de nada, se me permite presentar Pablo Lourido Fernández. Mira, vouche asinar que tiña como Pablo Lourido Fernández e cambiámolo dúas ou tres veces polo camiño. Non pasa nada, non me ofende. Faltaría máis. E que sabes o que pasa? Si te ofende, tes que devolver o premio. No. Poderé vivir con iso. Vale. Bueno, simplemente vou agradecer a Deputación todo o traballo que fai en prol da mocidade, por exemplo, estes premios. Gostaríame tamén agradecerlle o xurado, a súa valoración, e moi especialmente a todas as persoas que, aínda que moitas veces non lles deixo ler o que fago, me animan para que siga e para que faga público. Tiñades razón. Gracias. Pois xa estamos rematando. Non sei se Nana e Lidia, como levades? Ides ben? Davos tempo a acabar? Sí? Mira que teño que levarme un para casa. Bueno, estamos rematando e antes de rematar, pois tendo en conta que todo isto organiza a Deputación de Pontevedra, que foi quen tivo a idea, quen foi quen fixo crecer o proxecto, que foi quen o dotou de contido económico, que non esquezamos que este ten un contido económico, e que foi, ademais, a que quere impulsar as novas edicións nas que van a participar, sen dúbida alguna, moitísimos máis participantes, e vai a ter unha calidade cada vez máis difícil. Quero que, por último, a presidenta da Deputación, Carmela Silva, que está aquí, que vos dirixa unhas palabras. Boas tardes a todas e a todos. Vou facer un enorme esforzo por ser capaz de falar esta noite porque quero que o creades, estou profundamente emocionada. A veces na vida das persoas acontecen situacións que son máxicas, que son profundamente especiais, que un se pregunta que fixo de bona vida para poder vivir momentos así. E eu neste momento, perdoádeme porque estou moi emocionada, porque me parece que hoxe aquí, neste pleno da Deputación, hai moita masia, hai xente con un enorme talento, todas e todos os que recibiron os premios, pero tamén os que non o recibiron e se presentaron, porque na provincia de Pontevedra, na nosa terra, en Galicia, hai homes e mulleres, mozos e mozas, que teñen un inmenso talento, que son un inmenso orgullo para todas e para todos nós. Moitas veces escoitamos que a xuventude de hoxe é peor que a de onte, con aquel principio xeral
de que todo o que pasou foi mellor, que é absolutamente falso. Todo que está por vir sempre é mellor que o que aconteceu, porque o futuro bebe do pasado e do presente, e polo tanto mellora. E que ademais pois se demostran cos feitos que non é así. Nos temos unha xoventude creativa, talentosa, formada, con principios, con valores, con profundos valores, moi comprometidos co tempo e co espacio co que viviron, que non o teñen fácil, porque naceron nun mundo complexo que avanza a un ritmo vertixinoso, donde cada día hai que adaptarse o que vai acontecendo, que é novo e moitas veces moi complicado, porque moitos deles comenzaron a ter que ser autónomos independentes nunha crisis profundísima, a máis profunda que se recorda, incluso máis profunda que a de 1929, que se considera como a grande crisis, que estudiaron, que se formaron, que teñen moitos coñecementos e, sin embargo, teñen que enfrentarse a empregos de baixa calidade, con menos dereitos que os que tiñan os seus pais, e, sin embargo, aquí están, elas e eles. Esta noite nos teñen demostrado o seu extraordinario talento. Somos unha provincia de xente creativa, de xente que non renuncia aos seus sonos, de xente mozos e mozas que ademais amosan en que mundo queren vivir, e queren vivir nun mundo mellor, máis igualitario, máis solidario, donde todas e todos poidamos desenvolver o noso proxecto de vida con dereitos. E claro, tedes que entender que é imposible non emocionarse. Eu estaba aí sentada e ia vendo, igual que todas e todos vós, como ían subindo, se ían sentando, íamos coñecendo os seus proxectos. Eu non salía do meu asombro positivo, porque eu xa sabía, nós, este goberno, xa sabíamos que hai unha mocidade moi talentosa. Pero isto sobrepasa todo o que un pode intuir o que unha pode pensar. Así que, de verdade, hoxe é un gran día para a Deputación de Pontevedra. Hoxe este pleno vai a deixar escrito con letras de ouro os nomes de todas e todos os que aquí estades agora ocupando un espacio que ao principio estaba baleiro e que agora está cheo de homes e mulleres. Tamén quero sinalar algo, son unha feminista convencida, sempre o digo alto e claro porque me sinto moi orgullosa de selo e de todo o que teñen aportado as mulleres á sociedade. Moi igualitario, hai moitas mulleres aquí sentadas que recibiron premios. Temos a dúas extraordinarias artistas, Nana e Lidia, artistas de arte urbano, mulleres, que son unha referencia no arte urbano. As mulleres sempre aportamos moito o mundo, pero hoxe, ademais de aportalo, pois loitamos por ser visibles. E por eso nós tamén en Deputación queremos facer visibles as mulleres mozas que tanto están aportando a provincia, a Galicia, o Estado e no mundo. E tamén quisemos ter a unha muller que fai música, porque tamén queremos visibilizar que na nosa provincia hai moitísimas mulleres facendo música de calidade, loitando por ocupar o seu espacio. As mulleres somos o 52% da poboación e queremos a metade do espacio. Non hai ningunha causa máis xusta que esa. Encantoume a canción que aquí se cantou sobre
o dereito a que as persoas amen libremente a quen queiran, sin ningún tipo de cortapisa. Ninguén ten dereito a decidir sobre a felicidade de cada persoa. Me encanta que, ademais de ter un proxecto creativo ligado á cultura, ligado á música, ademais a canción pois teña todo ese contido reivindicativo da normalidade do dereito que temos a ser libres e a decidir con quen imos pasar a nosa vida ou un tempo da nosa vida, a quen imos amar. Así que, pois, hoxe, aquí hai un grande arcoíris de miles de colores que teñen os nomes dos mellores valores do ser humano. A xente vimos o mundo para ser felices, e só podemos ser felices si traballamos pola igualdade, partindo de que todos somos diferentes e diversos, que todos temos que poder ocupar o noso espacio, que a igualdade de oportunidades é un dereito, e eso hoxe o vivimos aquí. Así que moitísimas gracias, mozas e mozos da provincia de Pontevedra, por aportarnos tanto, por esa mirada maravillosa que moitos de vos mostrabades cando subías a recoller o voso recoñecemento. E agora ídesme permitir que faga algo que sempre fago, porque me parece que hai que recoñecer o traballo dos outros e das outras. Eu teño o privilexio de ser a presidenta da Deputación e, polo tanto, teño o privilexio de subirme aquí e falar en nome de todo o goberno e de todo o noso equipo de traballo. Pero detrás de estes premios á xuventude hai moitos deputados. Hoxe nos acompañan Digna Rivas, Xosé Leal, Javier Dios, pero hai 10 deputados e deputadas máis que tamén traballaron moito por estes premios. A eles lles quero facer o recoñecemento. Sin o seu traballo isto non sería posible. O meu gabinete, que son un equipo extraordinario e que eu, por moitos anos que viva, nunca lles poderei agradecer suficientemente todas as horas que lle dedican a que cada proxecto que poñamos cara adiante sexa un éxito. Mayoritariamente son mulleres, hai 2 homes solo no gabinete, pero eles están encantados porque dicen: nós somos un das vosas. E son un equipo extraordinario. Moitas gracias a todas e a todos. Non sei como pagarvos todo isto que sodes capaces de construir. Quero darlle as gracias a Manuel Loureiro, un grande escritor, un grande creativo, un home da nosa provincia que ten un grande recoñecemento internacional, un home tamén comprometido coas causas xustas, que ten unha axenda de tolos total, pero que lle quitou un oco para estar aquí nestes primeiros premios. Moitas gracias co corazón, Manuel. Nada. Dende logo quedas contratado porque eres extraordinario. Moitas gracias aos mestres e ás mestras por ese traballo de compromiso que tedes coa educación. Hai futuro. Eu sei que podemos ser optimistas, porque con estes mestres, estas mestras, estos alumnos, estas alumnas, que son capaces de comprometerse en proxectos de futuro que van moito máis aló da súa actividade docente, que é compromiso con unha forma distinta de construir a sociedade. Eu sempre o digo, as mestras e os mestres son a sorte que temos, porque nas súas mans está o futuro da sociedade. Tedes a sorte de ter a profesión máis fermosa do mundo, tamén a moi dura, moitas veces moi complicada, pero a máis fermosa. Moitas gracias
os mestres e as mestras, e a todas e a todos vos que os aquí nos acompañades en esta tarde noite máxica, o equipo de cohesión social, a todas e a todos os que traballades, facedes un traballo extraordinario. Begoña é a xefa da área, pero xunto a ela, a todas e a todos os que traballan, mayoritariamente tamén son mulleres. O sinto que non se sinta ningún home mal, pero realmente estamos aportando tanto que o temos que decir. O equipo de sonido, a eses persoas, homes extraordinarios que nos acompañan en cada un dos proxectos e que eles saben canto os quero, que agradecida lles estou. Como decía unha canción de Coldplay, viva a vida, viva a felicidade, viva a boa xente, sodes unha grande xente, moi orgullosa de todas e todos vos. Moitas gracias. Pois rematamos. Rematamos. Antes de rematar, tres pequenos apuntes. O primeiro, que me encantan estes murais, parece que xa están rematando. Mira que ben, gañaches. Mira que ben, coordinamos os tempos. O segundo, o meu inmenso placer por estar hoxe aquí. Decía a presidenta que a miña xenda é un pouco complicada, efectivamente a miña xenda está bastante complicada, pero non podía menos que estar aquí hoxe. Non é unha cuestión máis que de vontade persoal. Eu empecéi, como moitos destes premiados, como moitos dos participantes, empecéi con máis vontade, con máis ilusión e ganas que medios e ideas, e finalmente, bueno, pois, pouco a pouco, vou facendo cousas. Vos estades facendo cousas. Recordade que ao principio vos dicía a todos vos que estades no principio dun longo camiño. Estes premiados de hoxe deron un paso máis acercándose ao seu obxectivo, acercándose a cumplir ese sono que está ao final do camiño, xa sexa en calquera das categorías, facendo que os demais estean mellor, mellorando profesionalmente ou mellorando artísticamente. Independentemente do camiño, é de salientar que hoxe, nesta primeira edición, eles foron os gañadores, están aquí, pero ademais, todos os que estades aquí, que participáchedes, que tomáchedes parte nesta primeira edición e non fostes premiados, lembrad unha cousa, o ano que ven é a segunda edición. Volveredes máis fortes, máis listos, mellor preparados. Seguramente, algún de vos ganará o ano que ven. Non vos esquezades, é o principio dun longo camiño. Imos recorrelo todos xuntos. Nada máis e moitísimas gracias. Imos a facer unha foto de familia cos gañadores. E lembrade que despois saímos e tomamos algo xuntos. Moitas gracias. Foto de familia, por favor. Pasade, pasade. Veña. Podéis xuntarvos, mezclarvos, baraxarvos. Tanto ten. Yo no, que si ya que sí, ya ya.
Bye.